É curioso tamén que, existindo esa obriga, a día de hoxe ningún concello da provincia ten nin o de 50.000, nin as cidades, nin o de menos de 5.000, nada, ningún ten publicado hoxe na súa página web os plans de control financiero. Absolutamente ningún. É o único que polo menos consta que están facendo control financiero, polo menos na maior parte da súa estrutura administrativa, é a capital provincial. En todo caso, esta Deputación, como decía antes, está prestando sempre ese servicio xa aos concellos de menos de 5.000, podía estudiar a forma de aumentar esa prestación de servicios, pero non podemos tirarnos gratuitamente a lanzar un proxecto, lanzar esa asistencia, cando non sabemos o que nos vai costar ou se temos medios para facelo. Quería deixar claro unha cousa: o Plan Único da Diputación da Coruña, que prevé o pagamento dos servicios que son competencia propia dos municipios, está aí. Hai unha dotación orçamentaria para todos os municipios. A mí non me consta que ningún concello meta nese Plan Único o custe que significa o control financiero ou a utilización de datos, sendo unha competencia municipal. Prefiro gastar en outra cousa. En todo caso, eu creo que isto requiere un debate, requiere tamén chegar a un consenso, requiere tamén analizar as diferentes estructuras administrativas, as diferentes provincias, para que este tipo de asistencia podemos prestar.